Dende que en 1945 se fondeara na ría da Arousa a primeira batea de mexillón, o crecemento deste sector foi imparable. Agora temos máis de 3.500 bateas que producen unhas 223.000 toneladas anuais. Galicia converteuse así no primeiro produtor europeo de mexillón e no segundo a nivel mundial. O cultivo mariño é, pois, unha actividade en expansión que ten evolucionado moito nos últimos anos. Pero a batea tamén é un espazo de traballo hostil onde os traballadores comprometemos a nosa saúde e mesmo arriscamos a vida. Como paso previo ao cultivo de mexillón, a obtención de mexilla é unha pequena parte do traballo dos bateeiros. Cada vez é máis frecuente o uso de cordas colectoras na propia batea durante a época de desove, pero aínda hai profesionais que a apañan nas rochas. Neste segundo caso, os riscos laborais son moi semellantes aos da recolección de percebe, o risco de caídas e enfermidades reumáticas ou osteomusculares, co engadido de que no caso da mexilla as cargas son aínda maiores. Con todo, é na batea e na embarcación auxiliar de acuicultura onde desenvolvemos a maior parte do noso traballo. Pois a curto prazo, o risco máis grande que temos aquí pode ser ou algún golpe coa grúa, ou caer en riba dun canco, ou caer ao mar. Eso a curto prazo, no momento, nun instante dado. Pero a largo prazo, un dos riscos que non se teñen en conta a bordo é o ruido. O ruido dos motores e da maquinaria a bordo. Que iso merma moito a capacidade auditiva. Nos barcos son perigosas as caídas á auga durante a faena, pero tamén as caídas a distinto nivel durante os embarques e desembarques nos peiraos. Esvarar na cuberta de traballo é frecuente polo seu mal estado ou falta de limpeza, polos cabos en aduxar ou por usar un calzado pouco axeitado. A bordo, ou igual que en calquera embarcación, debemos ter moito tino cos motores, polo risco de quedarmos atrapados polas correas de transmisión. Cando traballamos con maquinaria específica como a encordadora, a desgranadora ou a clasificadora, podemos sufrir atrapamentos se non extremamos as precaucións. O uso do guindastre mellorou moito as condicións de traballo na batea, tanto no desdobre como na recolleita, pero tamén é causa de serios accidentes. Habitualmente ocorren por situármonos no seu radio de acción, pola caída de carga debido á inexistencia dun peche de seguridade ou por accionar os mandos de xeito involuntario. Tamén son moi perigosas as caídas, tanto nos embarques e desembarques como nos desprazamentos pola grella, onde é habitual tropezar cos nós das cordas. Son perigosas as vías de acceso redondeadas ou deterioradas e os pontóns estreitos ou en mal estado. O risco aumenta en traballadores de idade avanzada, pero tamén cando usamos calzado inadecuado e se faenamos en días de mal tempo ou con escasa visibilidade. Os trastornos dos músculos e dos osos, ou o que é o mesmo, as doenzas osteomusculares, son a principal enfermidade no mundo laboral. No mar son comuns debido aos sobreesforzos, ás posturas forzadas e ao manexo de cargas. Os movementos repetitivos e a manipulación das cordas e sacos de mercancía provocan a chamada fatiga muscular que afecta a todo o corpo. Os membros superiores sofren afeccións como a tendinite, a epicondilite ou cóbado do tenista e a síndrome do túnel carpiano que provoca dor, entumecemento e perda de forza nas mans. Tamén son frecuentes as lesións nos xeonllos, polos esforzos para mantermos o equilibrio nun posto de traballo inestable e pola postura que adoptamos para facer os cambios de cordas. As condicións ambientais son outro factor de risco.
O frío, agravado polo vento e a humidade, provoca infeccións na urina. A longo prazo poden aparecer enfermidades reumáticas. Pola contra, a exposición ao sol causa dermatites e queimaduras que poden derivar en lesións cancerosas. A pel tamén pode sufrir outras doenzas como fungos e callos, e na selección de mercadorías son frecuentes os cortes nas mans. Previr os riscos da batea é unha tarefa que podemos e debemos asumir os propios bateeiros. Dende logo debemos saber nadar con fluidez, pero tamén é necesario que esteamos en boa forma física e que sigamos unha alimentación equilibrada. Debemos formarnos na utilización dos medios de salvamento e de loita contra os incendios. Nunca ir sós á batea e consultar periódicamente os partes meteorolóxicos, evitando saír os días de mal tempo. Para a recollida de mexilla nas rochas debemos utilizar equipos de protección específicos e seguir técnicas de marisqueo semellantes ás dos percebeiros, como, por exemplo, suxeitarnos a un compañeiro mediante un cabo para protexernos dos golpes de mar. Tanto no barco como na batea, a principal precaución é empregar sempre o chaleco de traballo autoinflable. Este pequeno xesto pode salvarnos a vida. Ademais, a bordo das embarcacións debemos verificar que todos os medios de salvamento estean en bo estado. Para evitar caídas ao mar, no peirao empregaremos sempre as pasarelas ou escalas de acceso fixas. Compre tamén empregar pintura antiescorregadiza para a cuberta e utilizar calzado que tampouco esvare. Os cabos deben estar sempre aduxados e a cuberta limpa e ordenada. O atraque na batea será máis seguro se deixamos dous cabos de modo permanente, de modo que poidan ser recollidos cun bicheiro. Deste xeito, evitaremos ter que saltar pro amarre. Para previr esvaróns, é recomendable aplicar pintura antiesvaradía, cando menos, ao perímetro da batea. Para evitar atrapamentos, nunca nos situaremos coas extremidades fora da borda. En canto aos motores, tanto o auxiliar como o principal deben ter protexidas as correas. Todos os equipos de traballo a bordo deben ser conforme a normativa, hai que sometelos a un continuo mantemento e, ademais, seguir as instruccións dos manuais que deben estar sempre a disposición dos mariñeiros. Co guindastre as precaucións son variadas. Empregar sempre casco, evitar situarse baixo a carga, utilizar ganchos con peche de seguridade e protexer os mandos para evitar accionalos de xeito involuntario. Empregando debidamente, o guindastre reduce o esforzo dos mariñeiros, co que tamén estaremos previndo os trastornos osteomusculares. En todo caso, cando teñamos que levantar cargas a man, debemos prestar especial atención á postura para evitar danos na columna, coas costas rectas, os pés firmes e separados e os xeonllos flexionados. Para previr cistites e problemas reumáticos, vestiremos roupa axeitada pro frío, a chuvia e a humidade. As lesións na pel poden evitarse empregando frecuentemente crema pro sol e luvas de alta resistencia. Estas serán fundamentais durante a clasificación do produto, xa que protexen as mans contra cortes e rozaduras. Porque os riscos da batea nunca deberán ser maiores que os beneficios que obtemos dela. De cada un de nós depende gardar o equilibrio.